Eu chámome Manuel Ignacio Valo Rivas. Teño 74 anos. Cheguei a Vigo con 3 aniños, vidos da aldea cos meus pais. Vivín no ano 53 donde hoxe é o Colexio Alba, que antes foi centro de maternidade do Toquitián. E dende o ano 55-59 vivín na rúa Extremadura 18, donde hoxe é o bar Secundino. Nós, a miña familia, tiña ali unha tenda bar, que hoxe son o bar. As tendas pequeniñas, naquela época, era o que abastecía de alimentos ás familias. Hoxe os grandes supermercados superan todo eso. E despois, desde o 59, vivo na rúa Doutor Carracido. Tiño un intervalo de tempo que non estuve aquí, estuve fora. Estuve no servicio militar, porque fui un especialista da Armada. Despois da especialista da Armada fixe moitas cousas, entre elas Inxeniería Técnica Industrial, e son guía oficial de turismo da Xunta de Galicia. Eu teño levado moitos grupos de xente españolas de toda España a explicarlles o que Vigo, o que Galicia, o que Santiago de Compostela, e no Porto de Vigo tamén traballei moito con ingleses. Cando era mozo, onde facían as compras de alimentos ti e máis os seus pais? As facíamos nas tendas de ultramarinos, as tendas pequeniñas que había en diversas rúas, e íbamos moito aos mercados públicos. O do Calvario, cando estábamos no Calvario, e cando eu vivín tamén no centro de Vigo, pouco tempo, íamos tamén ao mercado da Laxe, hoxe desaparecido, que era onde está o Hotel Bahía, e íamos ao mercado que depois se trasladou o mercado da Lado Berbés, un mercado que... A que farmacia e a que servicio médico ían cando estaban malos? En Vigo, cando había unhas urgencias, íamos sempre á Casa de Socorro, que estaba ali na rúa Uruguai, que está pola parte de baixo da Plaza de Portugal. Había un edificio de pedra, e hai todavía un edificio de pedra, e na parte de baixo estaba a Casa de Socorro, onde íamos toda a xente de Vigo. Tamén era importante aquí no Calvario, na rúa Sagunto, a clínica do Dr. Amoedo, que hoxe está pechada, que foi o Sanatorio de Santa Cristina, baixando a dereita na rúa Sagunto. A que escola ían cando eran mozos? Bueno, eu cando era neno, como era na época da ditadura, a Iglesia exercía un poder impresionante. Entón, a enseñanza estaba distribuída de varias maneiras. A xente de élite de Vigo, a potente, digamos, a burguesía, os ricos, iban aos xesuítas. A clase media iba aos maristas. Os fillos de obreros, como era eu, íamos aos salesianos. E depois aqueles emigrantes que viñan de fora, como portugueses, ou fillos de portugueses, ou gitanos, ou xente pobre e tal, íbamos ás escolas públicas que estaban en condicións miserables, que eran locales, lóbregos, pequeniños. Todo eso cambiou moito. Entón, eu fui aquí no Calvario, despois fui tamén a unha academia que tiña a hermana do Dr. Toscano, e despois fui ao Instituto do Santa Irene, que era un instituto emblemático na cidade, que era onde se examinaban os que iban por libre. Se ían a misa, a que igrexa ían? Desapareceu algunha igrexa? Bueno, cando era novo, iba aos salesianos, e aí tiñamos misa, comunións, oración, rosarios todo o día. Tanto é así que acabei farto de tanta imposición a forza, e hoxe fuxo deles. Iso non quer dicir que cando hai un funeral, ou un bautizo, ou unha boda, vai á iglesia. Pero vamos, me quitaron as ganas de ir á iglesia. Como pasaban o tempo de lecer? Nas rúas. Onde facían deporte ou xogaban? Na rúa, sempre na rúa. Nós chegábamos a casa ás 11 da noite cansos. Tomábamos algo e íamos para a cama. Xogábamos o escondite, xogábamos as bolas, xogábamos os aros, que era un aro que se levaba, que se iba correndo co aro, e logo, despois da guerra, había unha etapa belicosa onde os rapaces xogaban moito a bandas. Vigo había moitas bandas, pero bandas de pedradas e todo, uns con os outros.
máis que nada na parte baixa da cidade, como era a banda do Lechero, a banda xa non me lembro moito de bandas que había, que nos disfrutábamos así, era unha etapa belicosa despois da guerra. Depois xogábamos moito ao fútbol, O fútbol era o deporte básico, porque o resto non había, balonmano pouco se desarrollaba, só pouco se desenvolvía. Empezouse a desenvolver o baloncesto, co Bosco, co Estudiantes, co Consti, que era o Constitución, depois estaba o... Que outro equipo había de baloncesto no Bosco? O Areosa. Pero máis que nada o fútbol era o que nos daba, pola mañana e pola noite. Que me pode decir dos bailes que había no barrio polas festas máis sinaladas, como Entroido, procesións? As que tiñan lugar ao aire libre e as que tiñan lugar en sociedades ou outros establecementos. Onde estaban tanto aqueles espazos ao aire libre para os bailes como as sociedades? Desapareceron todos eles? Moitos desapareceron, sí, moitos desapareceron. Os entroidos estaban prohibidos para que ninguén se vistira, tapar a cara e pudera facer alguna falcatuada, un asesinato, un crime. Pero os bailes, sí, os bailes había moitos. Había a Cruz Blanca, onde hoxe está Ferpes. Logo estaba un baile aquí arriba no paseo, a parte alta, que hai agora un taller mecánico. Estaba a Palmera, estaba as Cabañas, estaba o Metropol. Había moitos salas de bailes. E logo, posteriormente, veio unha sala de festas moi boa en Vigo, que foi onde eu conhecín a miña muller, que foi no Fraga, famoso, non me lembro ben de como se chamaba, sempre se me vai a memoria, pero esa era unha sala de festas moi importante, debaixo do Cine Fraga. Non lembro ahora o nome, pero había ali. Despois estaba tamén o Grímpola, baixando Carral, a rúa Carral a dereita, había moitas. Que cines había e onde estaban? Cines había moitos. No Calvario estaba o Cine Palermo, o Cine Avenida, o Rossi estaba en Teis, o Cine Maravillas. Era o escape da xente, o cine había moitos. Como eran as sesións? Cando custaban cando era mozo? Podía costar hasta un 50 pesetas. Había sesión continua, en especial no Cine Niza. No Cine Niza, que estaba frente ao radio, frente ao Cinema Radio, había dous cines, o Cine Niza e o Cinema Radio, en María Verdianes, esquina Magallanes, estaba o Cinema Radio. Costaba un pouquinho para aquela época, 50 céntimos, unha peseta, un 50... Lembra cando desapareceron? Desapareceron ca chegada da televisión. Apareceron as películas da televisión, os cines foron desaparecendo. Lembra lavadoiros, muiños e leiras que desapareceran no barrio? Onde estaban? Bueno, había unha importante que era en Ramón Nieto, baixando a izquierda onde estaba o cuartel da Guardia Civil. Había ali un lavadoiro que hasta non sei se sigue todavía, cerca das escolas de Ramón Nieto. Ali había un lavadoiro. Despois lavadoiros aquí polo Calvario había que desapareceron pola parte do Sobreiro, había outros lavadoiros tamén, e aínda queda un, me parece, que pola rúa Anduriña, por debaixo da rúa Anduriña, debaixo de Martínez Garrido, que aí me parece que queda unha fonte e un lavadoiro, aínda quedan algúns, agora xa non se utiliza porque a xente xa ten lava baixelas e lavarropas. Que establecementos comerciais do barrio lembra que desapareceron no barrio? Con que nome coñecían os veciños a estes locais e onde estaban? O máis famoso do Calvario, no centro do Calvario, no paseo, estaba o Castellano, que sempre protestaba e dicía: eu non son castellano, eu son leonés, maragato. O Castellano é famoso porque mesturaba a cal, a area, o cemento, cos cousas de facer chourizos dos porcos, de preparar a matanza dos porcos. Era famoso porque eu lembro que no mostrador, que se chama en galego, tiña un cordel a parte alta e tiña un bolígrafo colgado ali. E corría o bolígrafo polo cordel para que non lle limpiaran o bolígrafo. E iba a cortarse o pelo a peluquería de Puga, que ainda vive, que ten cerca de 100 anos, ainda pasa polo paseo, vive polo paseo,
que a peluquería Puga estaba onde está hoxe o BBVA do Calvario. Cantos garaxes había e onde estaban, así como quen era o propietario? Cando apareceron os primeiros coches ou camións no Calvario e de quen Os era? garaxes, estaba o garaxe Lois, que estaba aquí na Rúa Aragón, que agora pechou, na esquina de Xenaro de la Fuente. Ese é o máis antigo, pechou agora a montar un negocio novo. Estaba o garaxe do Lúa, que era portugués, que fixo o edificio Lúa, ainda así, o garaxe Lúa. E logo estaba o garaxe Andalucía, debaixo das galerías. O sea que ainda garajes eses foron os primeiros. E despois hubo xente que se indicou tamén, taxistas famosos, como era o Calabazo. O Calabazo que tiña os taxis ali na cruce do cruce dos Choróns, onde estaba o bar Cabanelas. E depois ali tamén ese foi evolucionando. Ese era un das familias de aquí do Calvario que comenzou con carruaxes de cabalos e transformouse despois a coches. Despois morreu, villeron os fillos, morreron os fillos, e despois ali, no cruce dos Choróns, ali, frente ao Colexio Mariano, estaba un establecimento famoso que vendía nitrato de chile, de abono po campo, que viña sendo pai deste famoso Otero Novas, que foi ministro de Educación con un CD, con Rodolfo Suero. Que pode decirme da Escola de Secretarias da Caixa de Aforros de Vigo? Esa montou na Caixa de Aforros de Vigo e montou na Fernando Galloso, o gerente, o home este, que ten un mérito enorme, ainda que agora está de un pleito, en eso non nos metemos porque a xusticia que raza, pero ese home, ainda que salga culpable ou non culpable, fixo moitas cousas por Vigo. Comenzou de Bedel e chegou a ser o gerente da empresa de Caixa de Aforros. Caixa de Aforros de Vigo, logo Caixa Nova, logo tal, e o derrumbe total. A pregunta como era, por favor? Que pode decirme da Escola de Secretarias da Caixa de Aforros? Bueno, pois esa Escola de Secretarias fundou él para formar empresarios, o sea, empresarios e gente tal. A idea é moi boa, porque as clases ya estaban en inglés, tiñan licencia dunha escola escocesa, e en principio saliu xente moi boa, preparada para entrar a traballar nos bancos. Agora me parece que a nova Caixa de Aforros, que se chama a Banca, pois parece que quere resurdir eso, pero esa foi unha idea de Caixa de Aforros, foi unha idea de Galloso. Que equipos deportivos houbo no Calvario? Lembra ter sido socio, aficionado ou ter xogado neles? Que equipos desapareceron? Onde estaban os campos de fútbol? Mira, no Calvario estaba a Sociedade Cultural Deportiva de Río Mao. Río Mao é un río que prácticamente, me poñen o río Mao, realmente non é Mao, non é malo, vamos, en castelán, que cruza a Redomeira, ven desde a parte de arriba da motora, un río pequeniño, e logo ese río vai subterráneo, cruza a travesía de Vigo, vai a desembocar aí por Isaac Peral, subterráneo, e desaparece aí. Entón, se chamaba Sociedade Cultural Deportiva de Río Mao. Tuvo a primeira sede na Rúa Vizcaya, esquina Extremadura. Despois pasou para aquí, frente ao Alasca, onde estamos agora. E despois pasou para as galerías do Calvario, no primer piso, onde agora está, agora son escuelas secretarias, oficinas, e iso. Estivo aí. E despois pasou ao centro de terceira idade que hai ali en Xenaro da Fuente, en General da Fuente. E aí había un equipo de fútbol que se chama Sociedade Cultural Deportiva de Río Mao, onde eu xoguei o fútbol aí, de defensa central. Depois tiñamos o Río Mao, o equipo de Río Mao. E perto de aquí estaba o equipo do Pino. Depois estaba o Nieto. Depois estaba o Teis. Despois estaba o Toural. Depois, había moitos equipos. Era o que había, era a forma de mentalizar xente naquel tempo da ditadura. Que lembra ou que recorda dos tempos da República ou que escoitou contar na casa desa época? Bueno, eu sou unha xeración nada despois da Guerra Civil, nacido o 41, pero historias tristes, moi tristes. Había un personaxe no Calvario importante que se chamaba Ismaeliño. O home iba descalzo, espido, levaba pantalóns con cinto, en vez de cinto levaba un cordel, a veces iba descosido todo.
E cando os que metían con el chamaban falangista, dabas un camisa de falangista, el se cabreaba todo, rachaba todo, porque esa familia, familia Moreira, da cual deriva as peluquerías, Moreira non, Moreda, deriva as peluquerías estas de Moreda, que é por unha familia moi represaliada durante a guerra. Dese Ismaeliño, estudiei a vida del, dunha sobrilla que ainda vive aí en Redomeira, foron fusilados 5 membros da súa familia. Entón, aquí no Calvario había un foco de republicanos activos que era aí en Redomeira. Redomeira que era debaixo do instituto, entras pola Rúa de Aragón frente ás Covas e te metes por Redomeira. Eso é Riomao e Redomeira. E aí había familias auténticamente comunistas. Dese Ismaeliño foi o único home que quedou. E fusilaron a 3 irmáns, o pai e un avó que tiñan 94 anos. E depois estaba detrás do vosso instituto un chalé que se chamaba o Chalé de Núñez, Estanislao Núñez, que tivo unha rúa frente á plaza, que se chama a rúa José Antela Conde. E José Antela Conde foi fusilado no 36 porque foi o último alcalde socialista que tuvo lavadores. Pero denantes, na época fascista, lle puxeron o nome de Estanislao Núñez. Estanislao Núñez tiña o chalé ali arriba, no Pombal, cerca onde está o vosso instituto. E cando foi do levantamento militar do 36, ele saleu defendendo a ditadura e saleu polo chalé disparando. Entón, os da baixo, os da familia Moreda e todos estes que eran comunistas, por eso a lavadores se chama Rusia Chica, porque foi republicano, foron a por ele e o remataron. O rematar quer dicir que o mataron. E o remataron aquí na Rúa Aragón, ao principio, frente ao Alaska, porque onde tendes vos o instituto había unha finca onde nos íamos a buscar a fruta e aí había unha cancela e aí o arrastraron desde o chalé e aí o remataron. Din que realmente non foi a familia Moreda, que realmente quen nos rematou foi un tal Freixo, que era un guerrillero republicano que viña de Mondariz, dirixido por un gran patriota gallego, que era Luís Soto, mestre nacional, foi secretario de Castelao no exilio. Ese estaba de maestro en Mondariz e foi o que mobilizou camións de xente republicana para que vieran a defender Vigo no levantamento militar do 36. Que recorda de cando Lavadores se uniu a Vigo? Lembra que opinión tiña a xente de que Lavadores deixara de ser un concello independente e se integrara dentro de Vigo? Lembra algo do que pensaba a xente do último alcalde de Lavadores, Jesús Fernández Fernández? Lavadores uniuse a Vigo no ano 1941 e uniron os falangistas. En Lavadores houve xente que non lle gustou eso. Entre eles estaba o famoso un home que vivía en Penís, en Cabral, onde hai unha fonte subindo por ali é o barrio de Penís. E foi un home que se dedicou a facer escrituras e documentos, apoiado sempre por un abogado que se chamaba O Gamelas. Ese home, que xa morreu, estuvo casado con unha das familias dos Xoubas. E a familia dos Xoubas ven sendo a nai da que ten a relojería Castro aquí no Calvario, frente ao mercado. Esa rubia que hai ali, que está ali no mostrador, esa ven sendo filla dos Xoubas da nai. Bueno, pois ese Gamelas, apodaban así, o Gamelas, cando eu fui a visitar, tiña unha lista dos falangistas que foron os que pasaron ou venderon, ou se meteron lavadores en Vigo. Eu penso que foi un azar, meteron lavadores. Lembra algo de outros alcaldes de Lavadores? Pois Xosé Antela Conde, que foi fusilado no 36 no cementerio de Pereirón, os hermanos Quintela, que vivían aquí na calle Extremadura, pegado ao Tropezón, iban moito a un bar que o Tirineu, que tuvo miña familia no famoso bar do Bigotes, que hoxe ven sendo bar Secutino, na calle Extremadura, Extremadura 18, frente á rúa Monforte de Lemos, que dá a praza do Calvario. Esos son os que lembro eu máis importantes, porque claro, o golpe militar foi no 36 e eu nací no 41, entonces, pero outros personajes si sei que recordo. A dictadura franquista foi dura.
Lembra ter coñecido persoas, amigos ou xente da súa familia que foran ao cárcere ou resultaran represaliadas nesta época? No caso de coñecer represaliados, a que cárcere foron? Coñeceu alguén que fora xulgado ou asesinado nun paseo? Se é o caso de que coñeza algún paseado, en que lugar apareceu o seu cadáver? Normalmente había un personaxe famoso en Vigo que vía en Teis que era o Rabioso, que era un sargento da Guardia Civil que era máis malo que a madre que o pariu. Ese arrastraba a xente que era de izquierda a ser republicano, iba montado a cabalo e os collía, os ataba as pans e os iba arrastrando desde Teis hasta o centro de Vigo. O sitio onde metían a xente era no gimnasio. E o gimnasio de Vigo estaba na rúa María Verdeales, donde denantes estivo Cine Niza. Ali era onde os metían. E depois os iban a fusilar ao Monte do Castro. E algúns tamén os metían onde hoxe é o Museo de Arte Contemporáneo, na Rúa do Príncipe, que ali foi cárcere antes, e depois foi sala de xuízo, juzgado. Entón ali os metían e depois os iban a fusilar ao Monte do Castro. Entrando pola porta principal onde están as murallas, a dereita e izquierda os fusilaban ali. Entonces, se puedo decir algún, como foi o pai de outro famoso personaxe en Vigo, que foron, non me lembro o nome deles, eran varios hermanos de Mundariz, e lle fusilaron o pai polo simple feito de ser da CNT. O fusilaron en Vigo. E un fillo deses que fusilaron foi famoso en Vigo, foi o... tiña o pelo que lle chegaba aquí hasta a cintura, naquela época. Un dos fillos. Foi famoso en Vigo, pero non lembro o nome agora, non sei se era Rufino, non me lembro. Foi os que tuveron a cafetería Humboldt, e varias, se dedicaron á restauración. A taberna gallega foi deles tamén. A cafetería do cine que había na esquina de Magallanes e Urzaiz tamén foi deles, a cafetería. Unha familia de Mondariz que lle levantaron o pai. Houve moita xente que foi fusilada. Lembra os anos da fame entre 1940 e 42 ou que lle contaron sobre aquela época? Había contrabando e extraperlo? Claro que había. O malo non foi a guerra, o malo foi a posguerra. En especial no ano 1941, chamado o ano da fame. Porque había diñeiro, pero non había que comprar. Entón a xente buscábase medios de vida. Un dos medios de vida que había era traficar con café. Iban a Portugal e tenían café famoso, Café Sicar, o mellor café de Portugal, que ese café viña de Angola e Mozambique para Portugal e logo transportábase, viñan para cá, e se comerciaba con ele. Depois se comerciaba tamén con chapas de cobre. Eu fui tamén un día a buscar esas chapas de cobre a Puentareas, e lo traíamos no autobús, pero que a Guardia Civil, claro, detectaba eso. E depois tamén se traficaba con pezas dos coches, roupa. Houve algún, o famoso contrabandista da Guardia, Miguel Ligero, que se traficou hasta con carozos, os carozos do millo, cando lle quitas a espiga, que do carozo fan un burato, e aí metían xollas. Pero traficaba todo Dios, non a xente de abaixo, a xente de abaixo e a xente de arriba. Un dos maiores traficantes que houve aquí, da fronteira, foi Nicolás Franco, hermano de Franco. Cando era embaixador de España en Lisboa, foi o maior traficante que houve. Este cruzaba a fronteira con pasaconductos, porque era o hermano de Franco, entón se fixo unha cantidad de diñeiro e levantou varios edificios, en especial na Plaza de Portugal. Moitos contratistas de Vigo quedaron arruinados porque Nicolás Franco non lle pagou un puto duro. E cando iban a reclamarlle a casa dele, na Plaza de Portugal, un edificio de Vigo, levantou Nicolás Franco. E cando iban a reclamar, sacaban unha pistola e a xente marchaba para que non ter problemas. O sea, o contrabando de costo todo o mundo, de arriba a baixo. Sabe de alguén que tivera un fuxido, guerrilleiro, escapado político, achantado na súa casa? Sí, o que pasa é que había xente, cando fuxía daqui, onde se iba a refuxiar era no Monte da Madroa. Entón, contanse que os nacionales, a ditadura, collía avións, voaban polo Monte da Madroa e largaban bombas para que os fuxidos escapasen. Outros fuxidos, na zona de Bembrive e de Beade, por aí escapaban e iban a refuxiarse ao río Eifonso,
O río Fonso ven onde está a universidade, un río que baixa, é un afluente do Lagares, e subían por aí, fuxían por aí, escapaban por aí. Que cambios máis importantes salientaría que se produciron no barrio? Que me pode decir tamén dos tranvías? Os tranvías inauguraronse no ano 1914. Un dos que contribuiu a iso foi a familia Echegaray, que era propietario da illa do Vago, aí no Vago. Sí. Bueno, inaugurouse en 1914 e foi un progreso, un desenvolvemento importante para a cidade. Logo rematou no ano 1968, cando era alcalde de Vigo Rafael J. Portanés Suárez. Rafael J. Portanés Suárez, ainda que era falangista, camisa bella que se chama, foi un home moi bo como alcalde. Ainda que era un facha, fascista, pero foi, para min, un dos mellores alcaldes que hubo, incluso da democracia. E dito, ademais, por mulleres de izquierda que xa morreron, como é Mucha Giraldez, que viviu, era de Redomeira tamén, de comunista, e falando con ela un día na súa casa, me dixo, para min, os mellores foron Portané e Manuel Soto. Manuel Soto porque lle conviña a ela, claro, porque Manuel Soto apoiou a ela. E despois, o sea, ela apoiou a Manuel Soto cando andaba en actividades clandestinas, e depois Manuel Soto apoiou a ela nombrando a senadora Badía. Xa para rematar, podería sugerirnos algunha persoa do barrio coas que poderíamos falar para saber máis dos cambios do barrio ao longo do tempo? Había unha, pero xa morreu pobre. Pero si podedes... Xa morreu, xa quedan poucos, xa quedan poucos. O este meu amigo, José Carlos Casal Fernández, que ten o edificio onde está Emilio Iglesias, tienda de tejidos que hai aí frente a Ferpes, o tienda de tejidos, xunta Tambo, xunta cafetería Tambo, pero xa morreu, a mí se sabía moito de lavadores porque naceu aquí, naceu no Calvario, vamos. Pois, unha persona que pudera falar deso agora, pois non lembro agora. Sí, Edmundo Regoredo Torea. Ese é un home que sí sabe moito do Calvario. Ten 84 anos, hoxe en día está cego, e vive na calle Sagunto, baixando a dereita, pegado a un chalé que hai, que depois xa ven a rúa Martínez de Arriba. Ali no tercer piso, Edmundo Regoredo Torea pode falar moito do Calvario, porque aparte de ser unha persona que sabe moito do Calvario, é unha persona preparadísima e inteligente, unha das persoas máis inteligentes que houve en Vigo despois da guerra. Edmundo Regoredo Torea, profesor mercantil. Vale, pois moitas gracias. Gracias a ustedes.